A volandeira volve á lonxa de Rianxo tras a apertura do voo de vara. A centola tamén regresa á rula rianxeira co inicio da súa campaña. O porto de Rianxo rexistrou esta mañá moito movemento. As embarcacións comezaron co voo de vara, polo que neste comezo da campaña a xornada rematan con numeroso recurso agardando a súa quenda na poxa. A volandeira e a centola tomaron o protagonismo na lonxa de Rianxo tras unha semana marcada polos temporais. A campaña en sí empezou o día 2, o jueves pasado, o malo que co tema do temporal, eses 2 días, jueves e viernes, non se foi ao mar. O viernes decidimos xa non ir á volandeira polo tema dos precios, hoxe é o primer día que se vai pescar volandeira, a ver, esperemos que ben, pero polo que están dicindo os barcos que non hai moita cantidad como outros anos. A volandeira é unha das principais especies de Rianxo, polo que se agarda que se poda capturar, senón será unha campaña complicada para os pescadores rianxeiros. Se falla a volandeira, a verdad que vai ser unha campaña bastante dura, porque, como te dicías, o grosso da campaña do voo de vara é a volandeira. Unha trintena de embarcacións poden traballar o voo de vara nesta campaña, que en principio se estenderá durante 3 meses, aínda que dependendo da cantidade de volandeira que haxa. Que eso hasta que veñan os barcos máis ou menos todos, pase unha semana así por encima, máis ou menos, para saber máis ou menos a volandeira que pode haber e nas zonas onde as hai, non vamos a ter unha idea moi clara. Esperemos que haya zonas onde haya moita volandeira e podamos aguantar o que é a campaña de, polo menos, hasta febrero. Campaña na que tamén entra en xogo o prezo que alcance a volandeira nas poxas. Esperemos que sea como o ano pasado, a verdad que os precios non estuveron mal, estaban en torno a 1,80, 2 euros, e esperemos que este ano siga igual, que non baixe dos 2 euros, como temos previsto o precio mínimo, esperemos que se aguante, se realmente non hai tanta volandeira tampouco como hai, esperemos que poida subir un pouquiño máis incluso ese precio, pero bueno, se fora a 2 euros non estaría mal tampouco. A lonxa de Rianxo tamén se encheu de centola, especie cuxa veda se levantou hoxe. Están traendo bastante, bueno, a ver, para nós moito mellor, unha polos mariñeiros e outra pola cofradía, que desa forma factura moito máis tamén. E a nós danos a vida esa opción de que abran a centola que anda ao voo de vara, a verdad que nos está dando a vida en ese aspecto. Son especies que veñen para terra, a maiores, para facer un sueldo de cara ao barco, de cara aos mariñeiros e de cara á cofradía tamén a nós se beneficianos, porque cando abre a centola pola parte de fora, a maioría dos barcos suelen ir a fora a vender e así polo menos os barcos repártense nas lojas do rededor á venta. Hoxe comercializáronse na lonxa de Rianxo 2.506 kilos de volandeira por un prezo medio de 2,78 euros. No referente á centola, saíron a poxa 188 kilos que se venderon por 9,71 euros o kilo.